queda aquí. Luego no me voy a chivar a ningún profesor ni nada. Vale. Como se soe dicir, non só do traballo vive o home, polo que divertirse é san e saudable. Pero o que temos que ver é de que maneira o facemos e que non nos afecte de forma negativa. Desto se falou no Ier Lama das Quendas de Chantada. Os alumnos do terceiro da ESO asistiron onte a unha charla sobre os perigos do botellón. O acto foi organizado polo Departamento de Orientación Educativa e o Centro Quero Te Máis. O botellón é máis que un consumo de alcohol, senón todo o que pode rodealo, non? Dende pues, deixar sucio un parque, molestar os veciños, e mesmo pues, ese consumo en cantidades abundantes. Polo que se trata de que os botellóns non cheguen a converterse na alternativa de ocio dos máis xoves. Dende o Centro Quero Te Máis da Xunta dan este tipo de charlas para orientar os máis novos e amosarlles alternativas a esta maneira de ocio, que se está convertendo nun fenómeno cada vez máis habitual. Dende a Dirección Xeral, o que se busca precisamente é iso, temos que conseguir que a mocidade non convirta o botellón nunha alternativa de ocio. Hai moitas alternativas e necesidade de consumo de alcohol. E sí pode ser que este algo de moda, pero bueno, leva moitos anos ese proceso e agora sí que estamos preocupados porque sí existe un consumo moi abundante, non? E tampouco ven como ningún tipo de solución. Entón sí que nos intentamos ir aos institutos para falar cos rapaces, explicarlle que é o consumo de alcohol que xenera e que existen outra serie de alternativas máis saudables. É que acaba creando unha maneira de relacionarse coa xente, que dende logo non é a máis recomendada, xa que aparecen moitos máis problemas dos que nun principio queremos evadirnos asistindo aos botellóns, e remata por converterse nunha mala opción. Se crea un hábito e o botellón tamén temos que ter en conta cunha reunión social, e a reunión social é algo que temos nos dentro, non? Pois o que temos que tratar é de dividir o que o consumo de alcohol da reunión social. As reunións sociais son boas, estou en contacto cos meus amigos, falamos da semana, nos comentamos historias, o que pasa é que non podemos, como ti dís, mesturalo co consumo. E cando se crea ese hábito que é quedar cos amigos e consumir alcohol, é moi complicado despois quitalo. Pois sexamos prudentes e tentemos divertirnos sen buscar problemas.